Vamos bebendo, follas novas. Teño tres pitas brancas e un galo negro. Que ande poñer vos ovos andando tempo. E aí de vender los caros de polo xaneiro. E el de xuntar os cartos para un mantelo. E aí no de levar posto no casamento e aí. Pois mira, Marica, vai a por un neto. Cantramentas non quitas ese cerellos. E as fitas van medrando co galo negro para poñer los ovos todo aquello. Los xaneiros, os cartos e o casamento. Miña prenda da alma. ¡Vamos bebendo! ¡Bravo!